Ola, mirade como veño. Sudando a gota gorda, chicos. Veño do monte. Subín por aí un este. Non debía gravar un vídeo porque, mira, que fea estou. Toda sudada, toda espeluxada, vénseme todos os defectos. Pero dame igual. Me la suda, así como sudo eu. Eu viña hoxe un pouco ca idea de xa que estou facendo tantos vídeos, volver a facer un vídeo destes do monte, pero, veuseme arriba a aventura nada máis arrancar. Criminal, Vos, vou volo dicir, son agora as 6 e pico, a ver, como se mira aquí, 6:36 da tarde, ás 4 da tarde, quedábanme 3 kilómetros e dixo, bueno, todavía é cedo. Vou pillar por aquí algunha bifurcación, é toda unha aventura. Non vos dixo onde estou? Porque unha vez que saín ao monte e subín unhas fotos dun pozo que hai para se bañar no río, bueno, que despois, que ese sitio se enchen de xente, e dixo eu, ai, Jesucristo, no, Dios mío, vou ser eu a Consellería de Turismo, Bueno, en fin. Estou no monte. Viña pensando, porque claro, de parte estes 3 kilómetros non foron 3, foron moitos máis, porque vos imaginados, levo 2 horas e media no monte explorando nada máis. Daquela, ia pensando no que noutro vídeo dixo da xente do chan, como a referentes, como a biografías que estaba en coñecer. E quería comentar, non teño pa o selfie nin nada, porque eu pensei, ao mellor gravo un vídeo, pero eu como son de pacotilla, nin micro, nin nada. Oía como se me hincha a vena, me cago en diola, veño por aí. Daquela. Houve un tempo, cando eu empecé a subir vídeos e despois empecé a colaborar na Loeira, que todas estas cousas que eu fago, de soa, todas non, ir a andar, ir ao monte e despois meterme polas aldeas e así, parar no taberno que hai, ir ás romerías, que me gusta moito, temas estes rituais e tal. Como a idea de, cando eu falo cas vellas, non, que dixo no outro vídeo e tal, facer contido dese, de historias. É que, a ver, a xente contache historias moi guais, tío. E despois, claro, está ese tema, pois, hostia, que falábamos no Patiño en Twitch, non? Encontrar xente cunha fala aí moi guai, moi conservada. Bueno, isto. Xa me estou liando máis que a Dios, porque é que veño cansada, Eu viña pensando agora por aí arriba, que temos falado, xente que mo dicía, e a min había momentos que dicía eu, joder, a verdade é que é moi guai, tío, porque tremendos historias guais me conta a xente. E isto de logo, non, pensando en facer un contido super chulísimo, que, bueno, que che dá go youtubeiras porque es mucho jallejo todo eso, era moi apetecible. Pero do egoísmo san, eu pensaba, non, visualizábame e dicía eu, joder, ti, cando vas aquí, onde estou hoxe, a primeira vez que viñen, andei un anaco moi grande de par dun vello que ia cunha fouce e contoume cando estivo en Suiza, e os fillos que tivera, e cando despois volveu, e enseñoume un muiño que era xa do seu avó, e contoume dunha fonte que había, así. Se ti colles ese señor, nese momento, non? Eu vou andando, vexo o señor, e daquela eu creo ese momento de conversa. Non sei se lle adiantar, que vai aí ca fouce e ainda me pon medo. E daquela o señor xa che vai dar conversa. Veño, que fun aí, vou aí ao muiño, que hoxe está boa tarde, e está todo aí, enchese todo de maleza, de silvas, ten aí un muiño, non sei que. E xa vai. E lo ti onde ves? Pois de Carballo. E ti despois o tipo contache o que sexa.
Que pasa? Que eu creo que se ti lle dixeses ao señor quere gravar un vídeo, primeiro, que sería, repítame a historia. Porque claro, que este é un momento espontáneo, unha interacción totalmente orgánica, sí? E despois non lle vai a dicir, jo, como molou, repetímolo. E además vou no gravar e subilo a internet. Mira, pareceme unha, que hai xente moi bella que non entende a repercusión que ten un vídeo en internet. É algo moi abstracto, que non saben, bueno, pois saben que teñen a aplicación dos Sergas e que poden falar caneta, pero non entenden a repercusión que pode ter, por exemplo, un vídeo, ves que despois rula por aí. Isto, para empezar, eu xa teria que explicar. Isto, pero outra, se ti de entrada dixeras que veño aquí a gravar vídeos, o que sexa, non? Eu creo que rompes esa conexión, esa intimidade, non? Porque ti créase entre o señor, a señora e ti unha intimidade. E ti rómpela, se lle dis, pois agora ímonos poñer aquí e ímos gravalo. E eu creo que tampouco che contarían as mesmas cousas, porque contaríanche cousas que eles supoñen que debían estar en internet, que é esa cousa que ademais se lles escapa. Así que, todo isto para dicir que a veces pensei, non? Que eu fago cousas moi guais, que eu teño unha cousa que é moi real, que teño a capacidade de crear esa intimidade coas vellas e cos vellos, sobre todo, porque a miña nai se lle preguntades día, que ela xa naciu vella, xa era vella cando naciu, de crear esa intimidade e que me conten cousas. E a min non me sae da cona, de praquear contido moi bonito para canles non sei que, sacrificar eses momentos. Saídes e ides por aí a andar e faladelle á xente. Se queredes fagovos un vídeo tutorial de como se lle fala á xente, por exemplo, vai aí ca fouce, non sei se lle adiantar, que me pon medo. As señoras que van por aí cos cans, xa che ladran os cans. Sabedes que os cans da aldea, cando ti pasas diante dunha casa e ladran os cans, hai que falarlle para que calen, non? Como lle falades vos cando pasades no cierre, están aí os cans, guau, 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 guau. Tens que falarlle. E dixes, a ver, cala a boca, que non veño facer mal ningún. E el para de ladrar. E as señoras xa cando van cos cans, a mellor o can xa ven cara a ti, e xa podes dicir cousas como, carallo, non me morderá, parece que lle tal. E daquela señora tamén, non, Dios mío, é moi avisador, pero é mansiño como el solo, xa está. E xa te empeza a falar dos cans e do outro can que tuvo, que lle atropellou un coche. E despois de aí, podedes crear momentos da hostia. Facedeo. Contido para a alma, para o corazón, para a cabeza, e historias e biografías que ninguén vai recoller, pero que as podedes recoller para vós e facer desas persoas referentes. É o que eu digo, activista do cotiá inclúe que as túas referentes che conten historias do cotiá, historias de superación da vida, porque é así. Sí, o sinxelo e o cotiá é vida, é o mellor, é abundante, o cotiá é abundante. E iso, como non estou xa ben da cabeza, que andei moitísimas horas e moitísimos quilómetros, non sei como quedou o vídeo, pero heino de subir. Se o vedes, védelo, se non vedes, non o vedes, e facede como de a gana, e xa estaría. Xa nin vou escoitar o que dixen, porque a bofé que vou cansada. Levo moitas horas andado, moito monte, casi caio ao río, tuve que atravesar por un tronco e cousas variadas que non vou contar por se me ve miña nai que non me reña, vas para aí ao monte, e ainda vas quedar. Se caio no río tamén saio, tranquila, mamá. Ala. Pírome, que é moita hora de ir para casa.